Enviaron a carta a Papá Noel se todavía non oficeron dense presa. Hai soguetes que están esgotados. Comprobámolo na soguetería Os Nenos en Ribeira. Papá Noel traerá este ano saco tan cargado como no pasado Nadal. Así o afirman dende as sogueterías da comarca, onde o velliño do trineo xa parou a recoller as encargas dos pequenos. Espero que sí, que máis ou menos como ano pasado. Están indo as ventas, eu creo que por ahora máis ou menos similar a moitas reservas. Eh... E, bueno, en principio creo que sí, que vai máis ou menos por un estilo do ano pasado. Este ano, nas cartas enviadas a Papá Noel, pedíronselle moitos agasallos, pero os máis solicitados foron os Hachimal, Poppy e os Jokai Watch. A ver, este ano Hatchimal é eh, a ver un furor, é como se fora un muñeco que sale dentro dun ovo, non se sabe se si é azul, se si é rosas e si tal, tipo como un furbi ou algo así, un muñeco interactivo. Ese é casi lo que máis. A Poppy, momento abrazo, que é a a muñeca protagonista da da película de Trolls, que sacaron agora tamén no cine, como novedad tamén outra cousa de furor. Outra cousa, o relox de Yokai Watch tamén que é un reloj que, que non dá hora, pero hai que meterlle medallas, e ten sonidos, e luces, tamén outro furor. Eu non sei, a ver, hai varias cousas, pero casi o que están a pedir todos os días esas, esas tres cousas casi. Os rapaces e rapazas foron rápidos en escribir a carta cos seus desesos, pero os máis rezagados non chegarán a tempo, xa que algúns soguetes xa están esgotados os tres en en particular están agotados. Hai so, moitas cousas, entienda, pero esos tres en particular non os hai, non están agotados. Nas hogaterías traballan arreo estes días, son moitos os pais nais e avós que buscan os agasallos que desexan os pequenos, tratando de axudar a Papá Noel. Sí, sí, si sí, só teño apartado, eh. Si sí, só teño apartado, si. Sí. E hai algúns suxetos especiais que lle pida roupa que estean na carta? Hai na carta, se me fajo caso piden de todo, pero piden un coche o níquel único, ese dirigible, no, piden eh, unha bicicleta, si, sí. e eh, nada. E mirando solo. E que tal vai vir este ano Papá Noel? Vai traer sí. regalos bastantes, por rapazes. Bueno, al... algo. Alcocai, Algo Alcocai. E foron profesoras a pedir os regalos ou hai algún xa sí, que xa non queda? Sempre fan a súa cartiña, ¿Eh? sempre fan a súa cartiña e ora a escoller. Para aqueles que o seu agasallo non chegou a tempo ou non é exactamente o desesado, todavía queda unha posibilidade de conseguilo co Reis Magos, que chegarán a noite do 5 de Xaneiro, así que xa saben, se san vos.